Mañá martes de 10 a 11 e media da mañá, na aula de formación do Concello de Carballedo, o Servizo de Normalización Lingüística deste concello organiza un curso de vocabulario e fraseoloxía no ramo da hostalería. Trátase dun curso dirixido á poboación que traballa neste sector, co fin de que lles permita mellorar as relacións cos seus clientes. Preténdese, polo tanto, reforzar o uso do galego, favorecendo así a proximidade coa clientela que fala galego, como o feito de animar a poboación deste sector a que emprega o galego nas súas relacións laborais. Consistirá nunha sesión na que se ensine e practique vocabulario na hostalería a través de receitas de cociña, menús, encrucillados, sopas de letras e adiviñas, dun xeito lúdico, dinámico e creativo. Para inscribirse ou solicitar máis información sobre esta actividade poden pasar polas oficinas municipais ou chamar ao teléfono que aparece en pantalla. Nas redes sociais hai millóns de persoas, moitos rapaces teñen un xopo.